O baixo do número 14 da Rúa García Camba en Pontevedra é dende hoxe un punto de solidariedade. Ata despois de Reis acollerá o mercado da Asociación Española contra o Cancro. Cosas que la gente tenga en casa y que a lo mejor no va a utilizar, pues solidaridad, como siempre solidaridad. Nos lo trae, nosotros lo revendemos y con eso vamos a hacer muchas cosas, como siempre ya sabéis, para los servicios que damos e para a investigación. Dende €1 ata os 120 que custa o obxecto máis caro, un Belén artesanal, no mercado poderán atopar numerosas opcións para regalar ou regalarse. Bisutería, menaje, bolsos, pañoletas, de todo lo que la gente buenamente nos va trayendo. Como sabéis, no aceptamos ni ropa, ni zapatos, ni porque, bueno, eso es muy personal. Estará aberto de luns a sábado en horario de mañá e de tarde. Nada disto sería posible sen os 70 voluntarios que se ofreceron para cubrir as quendas. Yo organizo la actividad, pero quienes lo mantienen son ellos. Ten en cuenta que son equipos de 4 o 5 voluntarias, de lunes a sábado, 2 turnos por día. Porque haces unha cousa altruista e ves que ten un significado bueno, a vez tamén a xente colabora moitísimo, tú podes axudar a outras persoas que están pasando polo mismo que ti pasaches, e aparte é bueno para recaudar fondos en todos os aspectos. Carmela sabe do que fala, sufriu o cancro na súa familia e ela mesma é paciente desta enfermidade. Para a asociación só ten palabras de agradecemento. Meu pai morreu de cáncer, cando morreu el, a semana seguinte me diagnosticaron a mí tamén de cáncer. Miña nai, a cabo de 2 anos, morreu de cáncer tamén. Entonces, unha vez que eu estaba ben, pois me empecé a poñer de voluntaria, que eu estaba separada, non tiña ingreso ningún, tiña 2 nenos pequenos, entonces me colaboraron comigo moitísimo. Porque recordemos que todo o recadado neste mercado solidario irá destinado a manter as actividades gratuitas que a asociación realiza durante todo o ano para pacientes oncolóxicos e as súas familias. Tamén dirixirase a apoiar a investigación do cancro. Pues mira, el año pasado conseguimos casi 25.000 euros, así que este año esperamos o mantener la cifra o superarla. O mercado solidario da Asociación Española contra o Cancro estará aberto, como dixemos, de luns a sábado pola mañá de 10:30 a 1:30 e pola tarde de 5:30 a 8:30.